Ola, que tal? Benvidos. Con 4 analistas analizaremos a actualidade de Santiago, de Galicia en España. Acompáñanme hoxe nesta mesa de faladoiro Moncho Paz. Que tal, Moncho? Boa noite. Moncho é xornalista. Pepe Arias. Que tal, Pepe? Hola, boa noite, Luis. Pepe, editor. E pola outra banda, Carla Reyes. Que tal, Carla? Encantada de estar aquí. Tamén xornalista. E Jano Leis. Que tal, Jano? Moi ben, Jano, perfectamente. catedrático de secundaria. Ben, pois vamos a comezar con Santiago. E nestes días, a próxima semana concretamente, cúmplense 2 anos da celebración das eleccións municipais. Foron o 24 de maio de 2015. Realmente os gobernos tomaron posesión no mes de xuño, pero bueno, xa se acostumbra a facer xa balances. Eu lles quería primeiro preguntar aos contertulios, os 4, que me fixesen un balance, a súa opinión sobre estes 2 anos nos que na capital de Galicia pois gobernou en minoría, que iso tamén é un dato importante, gobernou Compostela Aberta. Empezamos por Jano. Jano. Bueno, vamos a ver, eu creo que a hora de facer un balance dunha xestión política, creo que hai que ter en conta basicamente 2 cuestións, non? Por unha banda, as expectativas xeneradas, expectativas creadas no seu momento, e en segundo lugar, pois cales son as circunstancias que a rodean ao desenvolvemento desa xestión. Claro, tendo en conta todo isto, desde o meu punto de vista, o balanzo non é especialmente positivo. Eu observo que nesta cidade, despois de ser unha cidade que tivo un proxecto de cidade e un modelo de cidade perfectamente deseñado e perfectamente desenvolvido no seu momento por Xerardo Estévez e logo despois continuado por Pepe Bugallo, veo un mal momento que podemos considerar un momento de certo caos para logo desembocar todo elo en algo que eu prácticamente definiría como casi la nada, non? É dicir, eu creo que hai unha cidade que neste momento, desde o meu punto de vista, adoece dunha falla de liderazgo, que non se ten moi claro cal é o modelo de cidade que se quere proxectar cara ao futuro, a partir do modelo de cidade que xa está prediseñada, con unha xestión atrapada prácticamente no día a día, e esta é unha cidade que necesita, ou necesitaba, desde o meu punto de vista, de moito máis, sobre todo se se compara co resto das cidades de Galicia, que parece que empezan a repuntar, que están collendo o seu camiño e que empezan a destacar. Eu creo que esta é unha cidade que bueno, non debemos de esquecer que é algo máis que a sede da Administración Autonómica, que é a capital de Galicia, que é unha cidade con unha enorme referencia desde o punto de vista cultural, espiritual incluso, que vai moito máis alá do religioso, e que incluso desde o punto de vista local é unha cidade que, desde o meu punto de vista, dada a situación, pois estaba necesitada de algún tipo de tecemento de consensos que non se acaban de dar. Por lo tanto, corremos un serio risco de unha cidade que parece que se queda, de unha cidade levítica, de unha cidade que non arranca, de unha cidade pesimista, tristeira, e que comparada, como dixen antes, co resto das cidades de Galicia, pois me parece que o goberno, desde o meu punto de vista, non está a altura das circunstancias. Ben, Pepe, non sei se coincides co que acaba de decir Jano. Parece que vivimos en cidades diferentes, pero bueno, quero dicir... Para eso son os debates, non? Por lo menos con perspectiva diferente. A min Compostela non me parece unha cidade triste para nada, non? Incluso cando estivo de alcalde con de Roa, seguía, bueno, sendo unha cidade... Divertida, aquela foi divertida. Bueno, eu creo que, empezando por aí, precisamente o primeiro que lle tocou facer a Martiño Noriega foi volver á normalidade. E despois de que, bueno, a semana pasada coñecéramos, bueno, esta semana coñecéramos o arquivo da causa Duarte, eu penso que xa non hai ningún elemento para dubidar de que iso sexa así, non? Que foi algo recorrente, que estivo, que incluso abriu os telexornais a nivel estatal, precisamente porque era a maneira de situar unha presunta corrupción dentro dun espazo político novo, non? E foi utilizada dunha maneira política que non se, que bueno, que está o auto da xuíza, que bueno, é público, e se pode ver precisamente que aí non había nada, non? Despois tamén se atenderon determinadas urxencias que se foron poñendo en riba da mesa. Unha foi o tema do mantemento, que foi algo que tamén viña herdado da etapa anterior, e tamén se foi solucionando dunha maneira rápida, e logo tamén se desbloquearon elementos que son importantes. Algúns como a intermodal, que era algo herdado, xa non da época de Conde Roa, sino nos podemos ir á época de antes, porque eu sí que discrepo, penso que Xerardo Estévez tiña unha idea de cidade.
pero penso que Bugallo desdebullou bastante esa idea, non? E penso que foi por outros derroteros, e tal foi así que perdeu unhas eleccións que lle deron a única maioría absoluta que tivo o Partido Popular nesta cidade. Logo, despois eu penso que tamén se avanzaron en diferentes cuestións de xestión máis ordinaria. Lembrémonos, por exemplo, dos 15 millóns de euros dos fondos EDURSE, a mesa de diálogo para desbloquear algo que estaba bloqueado, que era o tema da depuradora, e logo diferentes apostas que seguramente non teñen esa entidade, pero que tamén construen unha cidade pois máis nas pequenas cousas. Non vemos como se vai a reformar Castro Ondouro, que era unha demanda histórica da veciñanza. Vemos tamén unha aposta de participación importante, primeiro facendo unha auditoría para ver cales eran as cuestións que preocupaban a veciñanza e agora cos encontros ao vivo. Tamén outras medidas máis simbólicas, como por exemplo que o aeroporto se chame Rosalía de Castro, que tamén naceron da iniciativa deste goberno, campañas como Compostela en Negro. Entón eu penso que temos de todo, temos medidas máis a longo prazo, temos cuestións máis simbólicas, e eu penso que o balance en termos xerais é positivo. Outra cousa que tamén compre facer o balance da oposición. E aí a min a verdade que me gustaría saber... Tamén falamos despois un pouquiño da oposición, pero de momento vamos co goberno. Carla. Bueno, está claro que percorremos cidades distintas, non? A miña apreciación é completamente diferente do que pensa e plantexa Pepe. Seguramente estou máis de acordo ca visión de Jano, mesmo si eu creo que cada líder político ten que asumir o seu presente, non? Este discurso que vemos reiteradamente nos políticos de mirar cara atrás, mirar cara á herdanza que os outros deixaron, pois é un recurso que xa, ao meu entender, está moi traballado e moi esgotado, non? Cada un ten que asumir a súa actividade política presente, non? Falase de Zapatero, sí, de acordo, pero creo que, digo isto en xeral, non digo solamente para o caso de Compostela Aberta, digo en xeral que hai que asumir o seu tempo político, e sobre todo cando xa cumprimos 2 anos, non? É dicir, é tempo de asumir as responsabilidades. A min pareceme que o balance non pode ser positivo. Non pode ser positivo un balance político cando as relacións da alcaldía e do alcalde co tecido empresarial, por exemplo, son nefastas. Non se pode facer un balance positivo cando o alcalde ten unha relación conflictivas con moitísima xente nos barrios, con moitísimos comerciantes, con tempos para solucionar os problemas da xente na rúa enormes, non? Non podemos falar dun balance positivo cando temos nos xornais, nos telexornais nacionais, o tema do casco vello con persoas absolutamente abandoadas que orinan na rúa, etc. Na cidade que é capital de Galicia e ademais o patrimonio da humanidade. A min pareceme que hai cousas que non se poden meter no balance positivo cando todo eso non está resolto. E sobre todo, coido que o que decía Jano é certo, eu non vexo que haxa unha estrategia para convertir Santiago de Compostela realmente en unha cidade do século XXI. Dame a impresión de que se está improvisando cada día, que se está intentando resolver os problemas, pero non en función de unha estrategia, de un obxectivo final, de un diseño de estrategia como cidade. Ademais, é claro que o goberno de Martiño Noriega está en unha situación de inestabilidade permanente. Costoulle a aprobación dos orzamentos, quero decir, está nunha situación permanentemente de conflicto, tanto co BNG como co Partido Socialista, non falemos xa do Partido Popular. Eu coido que, ademais, un dos problemas que eu noto máis acuciantes é que esta cidade ten unha potencialidade económica tremenda, vinculada probablemente a capitalidade, vinculada ao Camiño de Santiago, e que realmente este goberno non está aproveitando
esa potencialidade, é dicir, a xente está a vir a Compostela de maneira absolutamente batendo récords al récord, pero esa potencialidade non se está a recuperar, a capitalizar por toda a cidade de Compostela. Bueno, rematamos esta primeira ronda con Moncho. Bueno, ben, eu vou a facer unha, xa dixéronse bastantes cousas esta noite na mesa. Eu quizás vou a pasar, digamos, do particular ao xeral. En primeiro lugar, pois, facer mención, lóxicamente, por o feito da actualidade a este arquivo da causa de Jorge Duarte, do concelleiro. Bueno, personalmente eu alegrome que estas cousas sucedan, pero hai que defender o que é a presunción de inocencia, eso hai que dicirlo, non? É dicir, a presunción de inocencia é un dereito, e despois, cando unha persoa, neste caso con responsabilidade política, como foi o concelleiro de Compostela Aberta, como sucedeu na anterior legislatura con outros concelleiros do Partido Popular, pois cando se atravesa unha situación de imputación, neste caso agora chamada de investigado, pois estamos a falar dunha situación, é unha garantía xurídica, ata que se resolva o caso, non? Eso hai que dicirlo. Entón, a condena que moitas veces se fai a ollos da sociedade como ferramenta, utilizando unha situación como ferramenta arroxadiza desde o punto de vista político para condenar públicamente a alguén, eso hai que dicir que non. Por outra banda, recentemente pois, acaban de publicarse unhas enquisas en distintos medios de comunicación, precisamente coincidindo co Ecuador da legislatura municipal, donde pois, arroxan uns datos que parece que o goberno de Compostela Aberta pois, sí ten un balón de oxígeno no Ecuador da legislatura. Eso hai que dicirlo e tal, pero precisamente tamén un pouco derivado da mala situación da oposición, empezando polo PSDG. É dicir, o PSDG con 3 concelleiros, hai que lembrar que está facilitando de algún xeito que digamos, o Compostela Aberta pode apartar co DNG e casi ter unha maioría así, desta maneira, non? Se queredes tocamos esa historia despois. E basicamente, eu o que voto de menos é a época dos grandes consensos que caracterizou, por exemplo, outras etapas do Concello de Compostela, como puido ser a de Xerardo Estévez, cando había consensos entre as persoas, pero tamén entre as administracións. Tanto personalizado, por exemplo, na figura do consorcio da cidade, donde forman parte distintas administracións, pero que había uns acordos que trascendían, digamos, a diferencia política, non? Entón, eso sí que o voto en falla, non? Enlazando, quizáis, coa proxección que debe ter Compostela como capital de Galicia. Sí, bueno, facía referencia a isto, e é certo, que había unha boa entente entre, se nos remontamos á época de Xerardo Estévez, que o temos así un pouco por referente todos, había un entente pois tanto coa Administración Central, que daquela era socialista, como coa Xunta, que era do Partido Popular con Fraga. O mellor agora son outros tempos, non o sei. Non sei se son outros tempos, pero o mellor os políticos que están a gobernar Compostela teñen outros obxectivos, non? É dicir, probablemente hai alcaldes que son realmente 100% alcaldes da súa cidade. Eu entendo que para ser alcalde da túa cidade tes que ter un compromiso ca cidade, non co partido político ni coa ideoloxía, ca cidade. E Martiño comenzou mal, porque comenzou presentándose contra, por exemplo, un axente estratégico fundamental da cidade, que é o arzobispado, e que é a Igrexa. Non, eso non. Bueno, hombre, a ver. Pero vamos a ver. Unha cousa é non ir a comulgar a misa, e outra cousa é enfrentarse que a Igrexa. No, pero eu non comulgo tampouco na misa porque non son católica, pero quero decir, cando hai unha representación institucional, Pepe, no, a ver, o problema que... Despois douche a palabra, Pepe. No, remato, quero decir, a min pareceme que é indefendible, e a xente sabe perfectamente que dende un principio Martiño Noriega e Compostela Aberta posicionouse en contra da Igrexa. Non digo, a ver, non estou a decir, e ninguén lle está a pedir a Martiño Noriega, ninguén lle está a pedir que vaya á Igrexa os domingos, ni que comulgue. O que se lle está a pedir é que respete a Igrexa como unha entidade de carácter social, histórica, patrimonial, esencial para a cidade. Coido que non se pode misturar as cousas. Con calendarios, con un calendario, con un nivel de
importancia de ceremonias e de actos que é imprescindible a representación da cidade. Unha cousa é falar do Camiño de Santiago eu entendo que como... non se pode despreciar pois actos porque eu non entro na Catedral de Santiago porque non son católico. A mí pareceme que é un argumento absolutamente inaceptable. Bueno, unha actitude republicana que vai dentro do que representa Compostela Aberta, que pero precisamente... é que a actitude... Deixame, eu deixeche falar. Ninguén lle pide que vai a un precisamente alcalde que sexa republicano. en separar o Estado e a Igrexa, que parece que é algo que non está claro, pero que durante este mandato se desbloqueou, por exemplo, o recoñecemento do Camiño de Santiago da ruta inglesa. E o fixo a Igrexa Católica xunto con dous alcaldes, un chamase Xulio Ferreiro e outro chamase Martiño Noriega. E se fixo precisamente porque existe diálogo institucional entre a Igrexa e os concellos gobernados polas mareas. Entón, claro, enumérame, por favor, todos os actos do Arzobispado da Igrexa da Catedral de Santiago de Compostela onde Martiño Noriega non estivo. Pero que aí non ten que estar, o que ten que haber é colaboración, o que ten que haber é colaboración entre as misturar as cousas. Unha cousa é, digamos, a relación... Noixo ahora e despois Jaro. Sí, no, que creo que non hai que misturar as cousas, é dicir, aí concordo con Pepe en parte porque unha cousa é a relación institucional e outra despois é a afinidade que ti podas ter como persoa. E tal, eu son, lembro que desde o Concello de Compostela abriuse unha ponte claramente de comunicación co Arzobispado. É dicir, pero hai que diferenciar ao principio da legislatura. Cando empezaron as críticas feroces por parte de determinados sectores, digamos, arcaicos que empeñados en misturar unha creencia persoal cunha relación institucional. Tanto é así que hai un selfie de Ada Colau no tellado da catedral. Eu creo que a mellor actitude republicana é representar o conxunto da ciudadanía do teu povo. O conxunto. A representación. Eu non creo que seña un problema, desde o meu punto de vista, de enfrentamento co Arzobispado. É a deixación dunha responsabilidade e unha obligatoriedade que ten un representante municipal que representar a súa institución ali onde o chame. Que non vai asociado a comulgar. Eu podo representar a miña cidade sen ter que comulgar, sen ter que rezar, sen ter incluso que intervir. Eu represento. Porque se facemos abstracción de todo eso, pois, oia, suprimamos a festa do apóstolo, suprimamos a festividade dos Reis Magos, que se celebra, suspendamos ou suprimamos 40.000 cuestións. Creo que é unha cuestión de respeto ao conxunto da ciudadanía. A mí, eu que non son crente, se me chaman a un funeral dun amigo, eu vou á igrexa, non comulgo e non rezo, pero estou na igrexa representando ou de alguma maneira expresando a miña solidaridade coa súa familia e o respeto. Pero precisamente porque... Eu creo que é un erro dende o meu punto de vista e me parece que é un flaco favor, é unha maneira de entender sesgada e polarizada o que é o laicismo. Flaco favor se lle fai o laicismo e eu sou profundamente laico. Creo que se pode representar a cidade nun acto, nunha ofrenda do apóstolo e eu non ser o protagonista da ofrenda do apóstolo, pode facer outro perfectamente, pero como alcalde estou obrigado a estar ali representando os meus conveciños, como se a festa organizan os xudeus ou como se a festa organizan os islámicos. Tamén podes delegar a representación. A representación creo que hai que estar. Podes delegar a intervención e o protagonismo noutra persoa. Eu aí entendo perfectamente. Eu, como crente, ter que rogarlle ali, facer ese paripé, que me parece que é un pouco falso, de fazer un paripé, de pedirlle ao apóstolo Santiago todas as cuestións, unha cousa que non creo, non o fago. Pero eu estou ali presente. Fará outro compañero da miña corporación. Pero eu debo de estar presente, como se me chaman para un acto organizado polos islámicos ou organizado polos xudeus, por calquera. E eu creo que é auténticamente republicano e representar os teus convecinos, independentemente da tua maneira de pensar e da confesión religiosa. A propósito do concepto de republicano, por que entón Martiño Noriega estivo cos reis na Cidade de Cultura? Quero decir, se realmente aquí imos de republicanos, pois non recoñezas entón tampouco aos monarcas cando veñen a Santiago de Compostela. Martiño Noriega, precisamente, con Filipe VI, precisamente para reactivar o consorcio. Entón, quero dicir, o que é dramático que estemos facendo o balance de legislatura e estemos nunha cuestión moi coyuntural que, dende logo, non foi en contra das festas nesta cidade. Quero dicir, a celebración deuse, quen quiso comulgar foi a comulgar e quen non quiso comulgar, non. Quero dicir, evidentemente, ven de vendir as cousas cando o elemento de crítica
É ese. Todos Logo, estes problemas A mí parece- máis mira, importantes ten Compostela. Fíxate que eu non son No, o que pasa que eso católica, ten- pero a ver, pareceme do punto de vista unha falta de respeto, pareceme unha Non ir falta a de misa, unha falta de consideración respeto, por hacia favor. todos os habitantes, é dicir, ti No, non eu non son unha podes... persoa religiosa, entón a mí non me pode estar faltando o respeto. Só de falar de todo o mundo desta maneira, pois non. Como non? É dicir, se poden respetar as diferentes confesións Pero sin cando necesidade de ir a cando comulgar. un Pero cando alcalde representas deixa de a representar o teu cidadanía, partido e a representas a túa todo o ideoloxía, mundo, non representas representas o conxunto da solamente, cidadanía. claro. E ti representas nada máis. Nada No, máis. pero que estás Representa, dicindo pero hai que entón, estar presente. estás Ti dicindo nese entón momento que nesa representando os ceremonia teus conveciños e o está conxunto representando a todo o mundo, e iso é e logo, mentira. e logo é cuestión que, Iso é despois mentira. deste así, comparto con Carla, decir, hai que pensar que Santiago queirámolo ou non. É o que é, gracias a unha determinada cuestión, que ademais, máis alá da dimensión religiosa, da dimensión espiritual, que vai moito máis alá dunha confesión religiosa determinada, e que ademais é un motor económico da cidade que hai que explotar, e con eso non quero decir que hai que ir a comulgar ou que hai que ir aos besamanos, etcétera, pero que nesa- para pero que- nada. O Pero camiño, Pero a o camiño representación hai como que facela. patrimonio cultural. Pero que nesa, Esa pero que dimensión nesa, pero que nesa cidade tan creo triste, que creo que esa cidade tan triste que definías Non antes, soamente contradictoria. cultural, por que no, ti, pero, por que ti perdón. tes que definir que o camiño é soamente cultural? No, pero era o que Decir, era o que o quería camiño dicir. é o que É algo é, máis que e non todo podes eso. negar a historia. É Este dicir, a ano- peregrinación foi de Sí, carácter sí. religiosa. É Pero, dicir, sí, sí. que queres? Esconder esa parte da historia? Non. No, no, O pero non se camiño, trata no de camiño escondela. hai moitísima xente que o fai por distintos motivos, pero a orixe do camiño é unha orixe religiosa, guste ou non Sí, sí, guste, sí, por que suposto. hoxe é Está tamén negando un iso. patrimonio cultural, por suposto, que tamén é un patrimonio económico hoxe, por suposto, pero quero decir, Pero se non falamos- podemos pero se negar, falamos en non termos podemos negar a económicos, evidencia. E se falamos do impacto do turismo, nos temos que lembrar que este ano foi un éxito de visitas do aeroporto Subiron, Rosalía de de feito, Castro, que ¿sabes qué subiron, pasa? entón Pero máis de non se 8.000, pode vincular máis de 8.000 O que decía de peregrinos. Saltes Exactamente. aquí, é dicir, E cando foi falaba con do este problema de goberno, liderazgo, Perdón, entón, máis de 8.000 peregrinos que o ano anterior. A mí Unhas parece cousas unha que boten torpeza falta, política, unhas cousas torpeza que- política do tamaño da catedral. Bueno, Creo que eso resta estamos facendo sin liderado balance liderado a esta tarde. Eu penso que dende e o minuto derivamos, cero estaba eu creo que escrito iso. derivamos e con bon criterio por parte vosa no tema da catedral, porque é algo que se fala na cidade, porque é un tema que desde o principio pois, foi polémico, eso non se pode dudar. E síguese a falar. E síguese falando, e seguirase falando, e a veces, polariza en exceso incluso a a veces cidade ainda alguén se preguntaba se ven o xefe do Estado, o rei, o acompañaría á catedral. Pois non o sei. Habrá o que ver, primeiro si ven, non? Vamos a falar un pouquiño da oposición tamén, porque ademais coincidiu que a oposición pois, no Partido Socialista, xa o comentaba antes Moncho, así de pasada, pois desde hai un ano ten un concelleiro menos, e isto pois tamén afecta a ese grupo, por suposto, pero tamén a gobernabilidade, porque lle dá posibilidades a Compostela Aberta de chegar a acordos, como xa ocurriu algunha vez, co BNG e cando hai empate incluso a que o alcalde poida utilizar o seu voto de calidade. Valorádeme tamén un pouquiño a oposición, entonces. Moncho, empezamos por ti. Sí, bueno, eu creo que a oposición aquí está desaparecida en Compostela. Vexo unha oposición, bueno, vamos a partir tamén desde arriba, é dicir, neste caso o primeiro grupo de oposición, o Partido Popular, a mí dame a sensación de que estáse a equivocar na estrategia de comunicación, en boa medida, aínda que hai moitas comparecencias do seu líder, do portavoz, Agustín Hernández, semanalmente, non vexo moita oposición construtiva. Quizás, personalmente, bótase de menos que se ría un pouco máis, ese excesivamente triste nas súas comparecencias. O PSOE, o PSDG-PSOE, xa vemos como está, é dicir, o feito do caso Antón Barba, que teña ao grupo municipal cun concelleiro menos, pois xa di bastante da situación pola que atravesa a agrupación local do socialista en Compostela, é dicir, dun partido que chegou a ter alcaldía durante varias legislaturas, con maioría absoluta con Estévez, con maioría simple pactos cos nacionalistas con Bugallo, e en caída libre desde hai uns anos. En caída libre, e as enquisas que vimos outro día, as que mencionei hai un ratiño, pois aínda din que sigue a caída. É dicir, o traspaso do voto socialista na cidade foise a Compostela Aberta. A maioría do voto, sobre todo o voto crítico con determinada xestión de parte da agrupación. E despois o BNG con dous concelleiros pois sirve un pouco de ponte para chegar a pactos con Compostela Aberta.
pero a verdade é que non hai moito máis que dicir sobre a oposición. Eu non vexo moito máis. É dicir, esa falta de vida que se percibe dentro do Pazo de Raxoi, pois, para min abrangue a prácticamente todos os grupos políticos do Concello. Carla. A ver, eu creo que a oposición non responde toda ao mesmo paradigma, non? Está claro, dixen tres. Sí, está claro que o BNG dende o principio esperaba seguramente facer parte deste goberno, non? Compostela Aberta de algún xeito pechou absolutamente esa posibilidade, non? Co cal deixa o BNG nunha situación un pouco incómoda, non? Incómoda porque ideolóxicamente sabe que vai ter que tarde ou temprano apoiar a regañadientes, digamos, pero gustaríalle máis formar parte dese goberno. O Partido Socialista coido que é o partido que está máis tocado, non? Porque está prácticamente incapacitado para facer unha oposición. É dicir, efectivamente, estar máis dun ano sen un concelleiro, non sei se hai moitos precedentes, non? No municipalismo, pero unha situación insólita, non? Absolutamente insólita. É unha situación que entendo que o portavoz do grupo debería ser quen de resolver e non é capaz de facelo, non? Hoxe creo que sabíamos que probablemente plantexen un novo recurso, non? É dicir, é unha situación absolutamente curiosa, non? Moi curiosa, non? Que o propio grupo do municipal non sexa quen de facer entrar en razón a este home, a este concelleiro, pois revela a situación do propio Partido Socialista na cidade, non? No caso do Partido Popular, a mí pareceme que Agustín Hernández está facendo un traballo de formiga cada día, non? Pareceme que él está liderando un grupo político en Santiago que realmente prácticamente toda a responsabilidade recae sobre él, pero coido que está facendo un traballo de largo aliento que vai a butir probablemente nesa pretendida victoria do Partido Popular nas próximas eleccións, non? Estivo moi preto de facelo, eu entendo que ten moitísimas posibilidades para repetir. Pepe. Sí, a ver, eu que sí que penso que Agustín Hernández está en campaña electoral. E é algo que se evidenciou xa xusto despois das eleccións galegas, cando el mesmo deu unha rolda de prensa establecendo como objetivo que o objetivo era derrubar os gobernos das mareas, non? Entón eu penso que nada do que aconteza en ninguna das tres cidades gobernadas por mareas pasa diso, non? Ten ese plano nacional. Cousas estranas, incluso como o que acontece na Coruña, que os orzamentos parten dun acordo entre o PP e o PSOE, non? Que son cuestións bastante estranas, non? Que un goberno non poda debullar claramente os seus orzamentos. Eu penso que a oposición de esquerdas, Rubén Cela está nunha posición razonable, que a xente entende, de permitir que o goberno poida gobernar, de introducir medidas concretas dentro dos orzamentos da cidade, e o Partido Socialista está en terra de ninguén, non? Eu penso que é un pouco que se percibe na enquisada que falaba antes Moncho, porque realmente é contradictorio, non permitir pois que haxa un goberno progresista aínda que ti non o lideres ou aínda que ti te manteñas ao marxe. E dentro desas enquisas tamén se establecía un elemento importante en relación para entender o significado das mareas, non? Que se establecía que os votantes novos xa estaban moi fortemente fidelizados, non? Entón eu penso que nese sentido as outras forzas de esquerda van a ter que facer unha renovación importante se queren competir con iso, non? Eu penso que o que debullan as enquisas é precisamente un pulso entre Compostela Aberta e o Partido Popular nas tres cidades nas que gobernan. Pero se te vas aos índices aos sectores, ves que, por exemplo, en xente máis nova de 45 anos, Compostela Aberta ten prácticamente un público fidel. E a partir de aí, digamos que leva a maior parte dos votantes é o Partido Popular. Claro, hai unha brecha xeracional. Sí. Importante. Javi. Eu creo que hai unha expresión de Pepe que, de alguma maneira, eu creo que define a situación e, desde o meu punto de vista, expresa a miña preocupación. Que decías hai un pouco. A oposición permite que poida gobernar. Ahora, a partir de ahora.
Pois eu creo que este non é o que debera de ser en Santiago de Compostela con un goberno en minoría. E a responsabilidade traslada ao goberno. O goberno que ten que facer é que a oposición, de alguna maneira, participe no goberno da cidade, ao mellor sen estar no goberno da cidade. Esta foi a cultura política de consenso que no seu momento estableceu Xerardo Esteves. Sí, señor. Sí, señor. Con Manuel Fraga. Sí, pero... Que, por certo, había problemas nas organizacións locais, sobre todo do Partido Popular. A gran habilidade de Xerardo Esteves foi implicar nese consenso por arriba, superar todas estas... O PSDG retirouse no primeiro momento, dixo que non quería participar nun goberno de coalición. E o BNG, espera, un segundinho, e o BNG non participa en ningún dos gobernos das mareas nas tres cidades. Entón, teño a sensación de que unha posición nacional. Os consensos non poden ser artificiais, ni os consensos poden ser en función dos orzamentos. Os consensos teñen que facerse en función dun proxecto de cidade, dunha estrategia de cidade que quen ten que poñela en riba da mesa, con vontade precisamente de implicar ao conxunto da oposición, e digo ao conxunto da oposición. Tamén habería que facer esforzos por integrar ao Partido Popular, por lo menos xenerar ya contradición ao Partido Popular, pero quen ten que tomar a iniciativa é o goberno municipal. Poño en riba da mesa que eu quero facer eu con esta cidade. E con esta cidade sí que pode implicar. Esos son eu que eu lle chamo pactos de goberno. Pacto de goberno non é un pacto puntual para aprobar uns orzamentos. Que ademais, por exemplo, neste caso, que aí é unha das contradicións, claro, do BNG. Por que se fai ese pacto de goberno? Porque hai unha hipoteca do que pasou en Pontevedra. É dicir, hai unha compraventa de posicións políticas co que pasou en Pontevedra. Iso non son maneiras de gobernar, desde o meu punto de vista, non son maneiras de gobernar, nin é a cultura que no seu momento se estableceu nesta cidade, que foi exemplar para todas as cidades de Galicia. Por iso esta cidade liderou no seu momento, liderou os proxectos municipais neste país, e por iso esta cidade foi unha cidade que trascendeu e se proxectou cara fora, e implicou as institucións e fora de Galicia incluso. E de alguma maneira esta cidade, sendo pequeniña cidade, foi capital de Galicia. En moitos aspectos, incluso no terreo cultural, foi unha referencia para todos. Non está fora do país, nin fora das dinámicas políticas que hai no Estado. Eso se crebou. E creo que hai, por parte do goberno municipal, unha excesiva ideoloxización do proceso. Remato rápidamente. Creo que houve unha excesiva agresividade, é dicir, hai que facer tábula rasa da historia. E se hai que implicar ao Partido Popular, de implicalo na estrategia da cidade, eu faría ese esforzo para implicalo, porque tamén estou en minoría. Pero claro, se fago xestión en función de a ver como sigo castigando o Partido Popular, e como lle creo contradicións aos demais, non sacamos a cidade adiante, que é o que eu traslado. Pero, Jano, tamén se o Partido Popular colabora facendo unha oposición construtiva. Claro, pero eu creo as condicións para facer esa oposición construtiva. E se eu teño, pero Pepe, se eu creo, poño en riba da mesa ese proxecto de cidade, terei motivos para atraer os demais, e en todo caso, para dicirlle a cidade, mire, señores, eu poño en riba da mesa e estes non queren. Tamén cabe a segunda posibilidade que pasou con Xerardo no seu momento. O partido non quería o Partido Popular da cidade de Santiago colaborar con Xerardo. Que fixo Xerardo? Implicar ao presidente da Xunta. Pois isto non existe esa vontade de implicar a presidencia da Xunta o mellor na resolución deste tipo de contenciosos. E eu creo que se ten que facer un goberno municipal. Eu que lle chamo liderazgo. Pepe, que temos pouquiño tempo. Quero dicir que iso en abstracto está ben, pero non pode separar Santiago da dinámica política e do que estamos vivindo. Pois separouse no seu momento, Pepe. No seu momento separouse. Xerardo era un rara avis dentro da política global de Galicia. Pero Xerardo non estaba dentro dun espazo político que precisamente está impugnando o modelo de partidos que viñamos arrastrando nos últimos 40 anos. Ese é o problema. E existe unha dinámica e existe unha... Quero dicir, precisamente despois de que se gañaran alcaldías moi importantes do Estado, as tres galegas, pero tamén outras, hai unha dinámica política que precisamente establecer unha separación dese espazo político precisamente para non permitir gobernar. Pero esa é a dinámica que condiciona que o presidente da Xunta colabore co Carla por dar unha opinión rápida e queda moi claro, queda absolutamente claro co que di Pepe, é dicir, aquí se está a gobernar esta cidade ou se está a gobernar Coruña, pero se está a gobernar Santiago cun criterio que non responde a necesidades de Santiago, non? Se está facendo estás ti mesmo declarando oficialmente. Eso que se está facendo. Se está a levar a oposición a Martiño Noriega a unha oposición a
na cidade e a non permitir que procesos avancen, como a cuestión da intermodal, e veremos cales son as administracións que impiden que Intermodal se execute nos termos que está pactado no acordo. E veremos a ver quen goberna en cada administración. Parece relativamente equivocado. Ten que terminar, Carla. O que ti ves de decir e de recoñecer é que Santiago non se goberna dende Santiago. Santiago se goberna... Eu non dixen iso, non mintas. Si, dixestes eso. Non dixen iso, dixen que hai unha dinámica política que non se pode entender o que pasa en Santiago se non se entende esa dinámica política. Onde está Ada Colau e Carmena. E está o señor Agustín Hernández dicindo, que o objetivo do seu partido político é derrubar os gobernos. Vamos a cambiar de tema, que levamos xa moito tempo de programa e aínda temos aquí teño aquí no guión teño 3 ou 4 que non nos vai a dar tempo, non? Onte foi o Día das Letras e celebrouse, e toda esta semana tamén hai actos, Semana das Letras, podíamos decir. E, bueno, o homenaxeado xa sabemos todos, foi Carlos Casares, e rapidamente, porque nos queda moi poquinho tempo, quería que me fixeses un pouco unha valoración, pois eso, da figura de Carlos Casares, do que significa, e tamén un pouco da saúde do idioma, que sempre se acostumbra a facer un análisis de como está o galego, que non é exactamente, non só depende o galego da literatura, pero bueno, acostumbras a facer, non? Pepe, tú, por exemplo, como está este momento e a figura de Casares? Pero moi rápido. Eu sobre a figura de Casares, a verdade que non son experto e tampouco, que tampouco é un escritor, digamos, de cabeceira, ainda que, hai libros como Ilustrísima ou como Xoguetes para un tempo prohibido que a verdade que merecen... Momento ferido. Exactamente, sobre todo entender a época do franquismo, non? E como se vivía daquela. Onde na manifestación a prol da lingua deronme un panfletiño que era precisamente que a Casa Museo de Xosé María Díaz Castro, que é o poeta que foi homenaxeado na vez anterior, se está caendo, se está demolendo, e precisamente a iniciativa social busca que se estableza un museo, non? E a mí a verdade que me parece que é unha metáfora perfecta do modelo de xestión cultural que temos, non? Quero dicir, evidentemente, hai moitas cousas que non teñen demasiado sentido, non? Este vai ser o primeiro ano onde haxa máis castelán falantes que galego falantes, dende que hai registros precisamente desas vías. E un de cada 3 euros destinados pola Xunta de Galiza á cultura recaen na cidade da cultura, non? Que é unha institución que vemos que non dá realmente sendo xestionada, non? Entón, realmente, eu penso que o balance é manifestamente negativo e penso que dende as institucións públicas, nomeadamente dende a Xunta de Galiza, se podría facer outra cousa. Que estábame facendo señas. Sí, é que quería destacar unha cousa que, ademais, deume onte a pé para ter un pequeno debate co gallo da concentración do Día das Letras Galegas, non? Que quero lembrar a figura de Casares como, a parte de literato, como un dos persoeiros que redactou a Lei de Normalización Lingüística no ano 1983. E isto quero enlazalo coa saúde do idioma, polo cal ti estás a preguntar neste momento, Luís, porque está nunha situación alarmante. A propia Xunta de Galicia recoñecía esta semana que cada vez son máis os rapaces novos que coñecen o galego, pero o empregan menos. E, sen ánimo de entrar no debate do decreto do plurilingüismo, hai que recoñecer que o apoio dos poderes públicos á lingua é fundamental, sobre todo no espírito desa lei de normalización lingüística que contemplaba a progresiva incorporación da lingua a distintos sectores, non solamente a educación e a cultura, sino tamén a xustizas, ao mundo da empresa, ao mundo da economía, e iso non se está a producir. E entón, o feito de que, por exemplo, ti, sobre todo nas vilas, no rural, é que xa chegamos ao punto de que no rural os rapaces xa nin falan galego. A mí pareceme bastante grave a situación. Pareceme bastante grave. E pareceme grave tamén a política que se está a facer desde os poderes públicos, a Xunta de Galicia en concreto, co tema das axudas aos medios. A falta de presencia que ten o galego nos medios de comunicación. Como é posible que teñamos unha portada en galego solamente o día 17 de maio e o 25 de xullo? Ti abres contidos dos xornais xerais en Galicia ao longo do ano e cada vez ves
que a presenza do galego é menor, e vencellada exclusivamente a contidos literario-culturais, a suplementos. É dicir, non se está a cumprir para nada o espírito da Lei de Normalización Lingüística, precisamente porque o Partido Popular, en 2009, rachou co consenso lingüístico que tiñamos en Galicia, unha cousa que Fraga entendeu perfectamente e o goberno de Feijóo non entendeu. Ni respetou. Vamos a ir con respecto á figura de Carlos Casares, non teño moito máis que decir, porque aí está como escritor. Eu, sobre todo, salientaría de Carlos o ser un intelectual con capacidade de tecer consensos. E precisamente o que ti dis, a súa participación na elaboración daquela lei como alumno aventaxado, ademais, de Ramón Piñeiro, coa colaboración de Ramón Piñeiro, sacaron a lei de normalización lingüística que, por certo, a lei na época en que gobernaba Manuel Fraga. De todos os xeitos, con respecto á saúde da lingua, pois eu debo de manifestar a miña preocupación enorme e profunda preocupación, porque o que ti, en vez de decir agora, eu estou constatando todos os días entre o meu alumnado. Por unha banda, xa o abandono, claro, do alumnado do uso do galego, que empeza a manifestarse ao alumnado máis xove, dunha maneira realmente alarmante, e acompañado todo isto, pois, de, como mínimo, unha especie de desinterese e despreocupación e con respecto á lingua galega. Claro, eu aquí creo que os inimigos de todo isto son dous, sempre polos extremos, que comparten desde o punto de vista, equivocadamente, erróneamente, facer da lingua unha arma política. Aqueles que queren impoñer e aqueles outros que, en cambio, que son claramente enemigos da lingua galega. Todos estes, desde posicións diferenciadas, aparentemente diferenciadas nos extremos, por lo menos dentro do punto de partida, o resultado final o que están a facer é estragar e realmente as posibilidades da lingua galega. A mí este é un tema que me preocupa enormemente. Creo que hai que recuperar a normalidade, recuperar o consenso ao respecto e, sobre todo, deixar ou abandonar esa idea de convertir a lingua como unha arma política. Creo que é absolutamente fundamental se queremos sentar as bases do que debe ser a recuperación da lingua e a normalización lingüística deste país. E a normalización lingüística do país, porque en última instancia de eso se trata, de normalizar lingüísticamente este país con un bilingüismo armónico donde as dúas linguas estean en perfecto equilibrio armónico. Convivencia, pero bueno, era Casares xa quen dicía que eso non se producía. A idea de Piñeiro e a idea de Piñeiro... Sí, pero que non se producía, é dicir, que para que se producira esa armonía, que había que potenciar o uso do galego. Como lingua. A ver, eu me sinto con pouca autoridade moral para falar deste tema. Está claro que non é a miña lingua original de nacemento, e, por lo tanto, é unha lingua para min adaptada, que intento falar, que intento ler. A autoridade exactamente a misma. No, evidentemente que non. Por suposto que non, porque non é a lingua que manexo. Fora de Galicia, non... Ten máis legitimidade, además. No, pero eu... Esteas facendo ese esforzo para aprender o galego, moito máis legitimidade. Pero, quero dicir, unha cousa é facer o esforzo, outra cousa sentirme eu ca autoridade moral de falar disto, porque evidentemente eu non vivín as experiencias que todos vos tedes con respecto a esa presunta agresión o agresión rotura do consenso. Eu, a ver, podo falar do que vexo hoxe. O que vexo hoxe é que Galicia é un territorio que ten unha lingua propia e, polo tanto, ten unha riqueza cultural importantísima, é dicir, non todos os territorios teñen unha lingua e, polo tanto, unha cultura propia. Eu creo que hai que promoverla, absolutamente, hai que mimala, absolutamente, pero non creo que a medida sexa a imposición. Coido que unha lingua non se pode tratar con leis, é dicir, creo que realmente o feito que estaba a describir Jano,
non podemos resolverlo cunha legislación simplemente. É dicir, o feito que os rapaces non falen máis a lingua da súa terra non ten que ver realmente simplemente cunha legislación, sino cun entorno de motivación que faga eso posible, non? Eu comparto plenamente o que dicía Jano, é dicir, eu vexo que a lingua é utilizada como unha ferramenta política. Mentre sexa así, coido que o efecto é exactamente o contrario ao que se busca. É dicir, a xente rexeita, eu francamente rexeito esa maneira de impoñerme ter que falar galego. Hoxe o falo, o intento falarlo ben, pero o falo porque me sinto máis cómoda cando me falan en galego, contestar en galego, evidentemente, non? Pero creo que a imposición non é o bo camiño para lograr que ese bilingüismo sexa absolutamente fluido e normalizado, non? Bueno, acabouse o noso tempo, creo que xa estamos fora. Tiñamos no guión tamén outros asuntos, falar das primarias do PSOE que están aí para o próximo domingo, de Podemos, pois a manifestación, dos casos Lezo e Púnica, pero bueno, quedámonos co máis próximo e haberá ocasión, supoñemos, de tratar todos esos outros asuntos, ademais dos que tamén falamos hoxe aquí, pois en vindeiros faladoiros. Moitas gracias aos catro, Jano, Carla, Moncho e Pepe, por estar un día aquí connosco e tamén a todos vostedes.